Día de gala en Porto do Son para render homenaxe á Virxe do Carme. Aínda que non era festivo local, centos de persoas fixeron o posible para acompañar a patroa dos mariñeiros nunha xornada moi emotiva para unha vila que vive por e para o mar. Para ser lunes e ser un día laborable, a verdade que houve moitísima participación na Misa do Carme aquí da nosa defensora dos nosos mariñeiros, da nosa xente do mar, non? E a verdade que tamén o día nos acompañou, vale, porque está o tempo así un pouco revolto e tamén se nos ven a chuvia, pois un pouco desanxela un pouquiño todo isto, non? Así que moi contento pola participación, pola xente que ven e é tan devota. O percorrido pola ría incluíu un alto diante da capela da Atalaya para realizar unha ofrenda floral en lembranza dos mariñeiros falecidos. É a ocasión e aproveitamos, non? Xo dixo pois esa última canción, non? Que o coro cantou, non? Pois sempre dunha forma ou doutra ten un familiar, un amigo, pois que desgraciadamente quedou pois aí nas aguas do mar e, bueno, pois é moi emotivo, non? E tamén pois esa ofrenda que facemos un pouco por todos. Despois deste día grande, quedan aínda por diante 3 xornadas de festa con citas ineludibles. Unha delas a Sardiñada do Loreto, que terá lugar mañá martes. Entre as numerosas propostas para animar as verbenas destaca París de Noia, que porá o broche de ouro ás celebracións os xoves, xunto co gran espectáculo de fogos de artificio.